Aquí estamos xa con Fátima, benvida a Orgullo Galego e gracias por estar connosco. Moitas grazas a vos, un placer acompañarvos esta tarde de domingo, pois, aparte de frío, ou seja que ben fenomenal estar aquí ao quentiño e charlando un cacho con vos. Que estamos aquí inaugurando e xa somos máis de 52 persoas en directo. Vedes que agora, ademais, temos unha configuración de cámaras aí guapa, con Fátima aquí en grande, Borxe aí, unos gifs allá arriba, un chat por aí, bueno, en fin. Estamos aquí probándolo todo. No, e moi ben de xente, porque nos lle dicíamos antes na proba a Fátima que como isto era o primeiro directo de proba, que se non saía ben, que volvíamos a repetir, entón. Pero, sí, bueno, por favor. Podemos repetir máis adiante igualmente, inda que haxa agora xa 50 e pico persoas. Home, está claro. Moi ben. Pois, por si... Bueno, nós naturalmente coñecemos a Fátima, que ademais, quero dicir, multidisciplinar da escena musical e festeira galega, pero ademais tamén televisiva, tamén nas redes, bueno... Ti, non sei se tes algún xeito de presentarte, máis alá desto que nos podemos dicir, que un pouco tamén por como te coñecemos. Como te definirías exactamente? Pois é complicado, é dicir, sí, na maior parte da xente sí que me coñece como cantante, porque me levo dedicando profesionalmente eso pois a maior parte da miña vida. E tamén teño unha faceta televisiva que realmente foi o que estudei, porque fixen comunicación audiovisual, ou seja, que eu son como, teño o corazón partido como Alejandro Sanz, ou seja, é como mamá e papá, non sei moi ben se escollera, é dicir, se son cantante ou son comunicadora, porque as dúas son as miñas paixóns. Pero, ademais diso, pois podo dicir que son galega, ou seja, unha definición para min é ser galega, porque son amante da nosa terriña, da aldea, de estar aquí na miña casiña, cos meus animais, coas miñas cousas da casa. Pois é unha persoa que moi da terra e nada, un pouquiño iso, tampouco é que tampouco sei moi ben como presentarme, a cada un que faga un pouco a súa conclusión, que sei. É complicado eso. Dis que estudiache comunicación audiovisual, estudiáchelo na miña cidade, non? En Pontevedra. En Pontevedra, sí. De feito, ainda estive na facultade este venres. Cada vez que vou ali, entrame unha morriña deso que é unha cousa incrível. O sea, moitas veces non nos damos conta, cando estamos estudando na facultade e tal, estamos, a ver se pasa isto, a ver se acaba unha vez, porque non sei que, non sei canto, e cando acaba, te enfrentas á vida real, diste que me dera volver. E estiveches vivindo en Pontevedra ou non? Sí, e que tal? Estive... Ben, non? Sí. A ver, eu creo que todos os estudantes tiramos moito pola cidade na que estudamos porque é unha etapa da vida ben guapa. Pero sí que Pontevedra para min ten moitísimo encanto porque é unha vila relativamente pequena que a podes percorrer prácticamente pois camiñando, se és unha persoa que che guste un pouco camiñar. E, como digo eu, é un sitio que tes toda a tranquilidade, por exemplo, ten moitas zonas verdes, moitos sitios de descanso, de tal, que a mí me encanta e me fan moita falta cando vivía na cidade. Entón, pois sí que é un sitio que boto moito de menos. Que ti comentabas que tes así pois varias facetas que e a máis pola que máis se te coñece, non? É a musical e sobre todo pois cantando. Exactamente desde cando empezou? Cando empezaches ti tamén, porque entendo que é unha vocación, cando comezaches ti tamén coa música e cantando? Pois isto é un pouco a frase máis socorrida, non? Eu canto, bueno, non me acordo desde cando cantaba, pero é que realmente é así, é dicir, dime miña nai que eu me subía ao patín do Orrio con millo, unha mazorca de millo na man e veña a cantarle aos veciños que lle día ter a cabeza feita unha bomba. Pero sí, realmente eu, o primeiro, digamos, a primeira formación da que fun parte foi dende moi pequerrechiña no coro da igrexa, no coro parroquial aquí en Bastavales, no concello de Brión, que tiñamos a típica agrupación na que pois eu dos 6-7 aniños xa empecé a cantar cas compañeiras. Bueno, pois pouco a pouco vas indo a concursos, participando en diferentes festivais, e bueno, sempre pensei que sería, realmente para min era un hobby, nunca pensei en dedicarme profesionalmente a iso.
bueno, pero son esas cousas da vida. Eu realmente foi curioso porque comecei a cantar profesionalmente para pagarmos estudos, ou seja que foi un pouco causa-efecto e unha cousa mesturouse coa outra, entón, pois, foi comecei a dedicarme profesionalmente estando en primeiro ano de audiovisuais, e eso, como digo, para un pouco para axudar na casiña a pagar a facultade, e mira, pois unha cousa pola outra, aquí estou 15 anos despois, subida no carro da verbena e namorada da nosa festa. Porque ti, bueno, ti posiblemente, non sei se o que máis, pero é, claro, moi coñecida, non? Porque é unha das voces da Orquesta Panorama. Pero antes, eu xa polo que coñezo, non estiveches noutras orquestas. Entón, contanos un pouco a túa trayectoria neste mundo das orquestas. Pois sí, como vos dicía, eso, comecei, pois nada, recén empezando na universidade, e comecei na Orquestra Suavecito, que por aquel entonces, pois, precisaba unha cantante, vironme nun concurso que eu estaba a participar, que era Canteira de Cantareiros do Luar, da Televisión de Galicia. Entón, pois, bueno, esas casualidades vironme ali, pareceulles ben, e como precisaba unha cantante, pois, entrei a formar parte, eso, con 18 aniños. E aí estive, bueno, despois esa orquestra tivo pois, un cambio de nome, bueno, pero realmente seguíamos sendo os mesmos componentes, ainda que se pasou a chamar Palladium. E, bueno, entre unha e outra estiven, pois, 7 temporadas, estiven aí. Logo pasei a formar parte da Orquestra París de Noia, no ano 2013, e aí tamén estiven 6 aniños. Eu cando estou ben nun sitio, pois boto unha temporadiña, e despois pasei a formar parte no ano 2018-19, na tempada 18-19, da Orquestra Panorama, e ata, bueno, actualmente, ainda que este ano foi así como un pouco fructuoso, pero aquí estamos. Claro, que enganchando un pouco con isto, decir, entendo que non houbo moi pouca actividade durante o verán. Ti como viviches un pouco iso e tamén como viviu, bueno, pues, os teus compañeiros e o sector? Pois actividade ningunha, o sea, pouca non, é que non houbo ningunha. Nós xa consideramos un pouco por conciencia, anunciamos o peche, digamos, da campaña xa case sen empezar, porque nós íamos estrear o espectáculo do 2020, se non lembro mal, a última semana de marzo. O seja, o estado de alarma decretouse unha semana antes de que nos fixésemos a estrea, pillounos con todos os bártulos a piques de estrear. Entón, nada, un pouquiño cando xa se veu como ia a situación, decidiron dende a dirección pois cancelar a xira. Entón non houbo actividade, fixemos prácticamente un par de aparicións na Televisión de Galicia, un pouco, bueno, pois en ocasións puntuais, pero non houbo actividade da orquestra como tal, e prácticamente de ninguén do sector, ou seja, é un sector dos máis prexudicados, en dúbida, porque dentro de pouco vaise cumprir un ano sen actividade, e o sector estaba a pasar bastante mal, porque xusto coincidiu na etapa do ano na que, digamos, as orquestras pechan en inverno e reabren a actividade pois a partir de abril, por aí máis ou menos, é cando, digamos, volven a actividade. Entón, a maioría pillou unas pechadas, co cal non se poideron acoller aos ERTES. Entón, pois, hai moitísimos traballadores e traballadoras do sector espectáculo verbena en Galicia que están moi tirados, moi deixados no camiño, e é algo que levamos reivindicando dende entón, porque, bueno, hai orquestas que somos afortunadas, como o noso caso, que sí que estamos en ERTE, pero, bueno, que non é a situación ideal, nos gustaría nos poder traballar. E, bueno, a situación, eu vivina pois de un xeito agridulce. É verdade que non puiden traballar na miña faceta como cantante, pero afortunadamente sí que puiden traballar como comunicadora. Non deixei de traballar, son moi afortunada, ainda que foi en menor cantidade, pero sí que houbo traballo para min nese eido. Entón, pois, vivino, pois eso, cunha sensación agridoce por ver os meus compañeiros e a maior parte deles totalmente parados, pero, bueno, dando grazas tamén por ter ese outro camiño polo que tirar neste momento, pero, bueno, que foi un ano moi duro para moitísima xente.
É que, ademais, claro, no sector todas as orquestras, non é que igual, bueno, como noutros puderan estar pois de marzo a maio parados e logo xa cando se quitou un pouco o confinamento volver a empezar, que xa barreron a temporada Correcto. inteira e bueno, non sei, ti coñecerás moito máis, pero agora as perspectivas de cara a este verán son un pouco, claro, imposible facer plans, non? Porque non, isto está cambiando seguido. Sí, un pouco ese é o noso maior problema, é dicir, no verán realmente non se nos prohibiu traballar como tal, non había ningunha prohibición, digamos, explícita, pero sí que as condicións que se poñían para levar a cabo unha verbena eran prácticamente inabarcables, é dicir, non se podían asumir, entón obrigou o peche forzado. E agora, cal é a situación? Pois prácticamente a mesma, é dicir, bueno, agora sí que sí que están, digamos, prohibidas explícitamente as verbenas, e por iso que se están tratando de tramitar aínda axudas por parte dos gobernos, e de cara pois, a vindeira temporada seguimos un pouco coa mesma incertidume, porque, por exemplo, ao mellor hai agrupacións máis pequenas, digamos, ao mellor dúos, tríos, que pois, ao mellor nun prazo máis curto, que poidan ser X semanas ou ao mellor un mes, poden preparar o seu traballo de cara a comezar a traballar. Pero, digamos, en outro tipo de formacións pois é máis complicado porque, por exemplo, no caso da Orquestra Panorama, hai 2 meses de preparación previa ao inicio da xira. Entón, pois, sin saber cando podemos estrear, é moi complicado poñerse a ensaiar, porque podería ser o mesmo que nos pasou o ano pasado, ensaiar durante 2 meses para nada. Entón, pois, estamos coa mesma sensación de abandono e de incertidume, pois que, bueno, que ten todo o mundo, ao fin e ao cabo, que pasa que hai outros sectores que pois pechan un par de semanas porque lles tocou pois esas restriccións, pero poden volver a reabrir e, bueno, pois con perdas ou outros problemas, pero pouco a pouco poden ir saindo. No noso caso, pois é bastante complicado, a verdade. E, bueno, ti, hora desto que estamos falando un pouco das orquestas e de toda a pandemia, ti como ves como crees que se estivo xestionando durante todo este tempo o trato de cara ao mundo da cultura, non? Porque sí que é certo que viuse un pouco de diversidade de opinións, pero do que é do propio mundo da cultura surdiron críticas porque non se lle valorou quizáis coa importancia que realmente ten, non? Porque témolo comentado aquí noutros directos, eu teño comentado algunha vez que a xente, claro, pensa que detrás dun concerto simplemente hai estar aí de festa, bailar e pasalo ben. Pero hai técnicos de son, hai xente que vive e come diso, non? Entón, ti como crees que xestionou todo isto? Pois eu creo, sinceramente, obviamente estou metida, digamos, no hallo, entón, pois, vexo... É moi fácil decir que o vexo mal xestionado, pero eu creo que se nos paramos a pensar, botamos a vista atrás, pensamos na corentena, quen nos fixo levar esa corentena da mellor maneira, pois foron os artistas, foi a cultura, porque houbo cantantes que desinteresadamente facían concertos online, houbo actores que nos facían rir noite tras noite online, pois calquera, houve poetas que recitaban online, había pois actrices bueno, e cantantes que chamaban por teléfono a xente que se atopaba soa, é dicir, mal que ben, pois puxemos o noso grau de area para que a situación fose máis levadeira. Eu non me quero imaginar como houvese sido como sería esa cuarentena se non tivésemos esas series, esas películas, esos libros, esos artistas cantando, sería moi triste. Entón, valorouse nunha medida un pouco, eu penso que inxusta, é dicir, douse valor neses momentos, pero unha vez que a maior parte da poboación puido volver á súa nova normalidade, esqueceronse de que houve unha parte desa poboación que non puidemos voltar á nosa normalidade. Esqueceuse, e como digamos que o motor máis pesado que move a economía desafortunadamente non somos nós, pois dixo, bueno, pois se podemos ir tirando, pois nós tiramos e os que queden atrás, pois, bueno, pois xa se verá a ver que se pode facer con eles. Certo é que se sacaron algunhas axudas, coñecida ademais como a axuda de artistas, digamos, foi unha prestación que sí que estivo activa, creo que ainda está activa,
pero, por exemplo, é o que ti dis, é unha prestación que está pensada para a cara visible desos espectáculos, é dicir, eu podo me acoller a esa axuda, pero o técnico de son da Orquestra Panorama non se podía acoller a esa axuda, e é parte do espectáculo, é parte da cultura. Entón, pois, foi un pouco injusto. Inclusive, creo, é unha reivindicación que sí que facemos dende a verbena, porque cando se fixe o primeiro paquete de axudas por parte do goberno autonómico, non se considerou a verbena como cultura. O sea, eso foi así, é dicir, nomeáronse certos sectores dentro, o sea, certas subdivisións dentro do sector cultural, pero en ningún momento se mencionou a verbena como cultura. Creo que foi un menosprecio que foi moi injusto, porque nos guste ou non, a min sí, pero bueno, parece ser que hai un sector o sea, un sector da poboación pois que non considera a verbena como cultura. Eu quedo alucinada completamente, porque despois somos os primeiros que nos encanta ir de verbeneo ou que estamos encantados de ir á festa do noso pobo porque é o Carme de non sei donde ou o Santo Cristo de non sei que, e hai unha orquestra, estamos todos encantados. E despois vemos que a hora de ternos en conta, pois non somos cultura, e pareceume realmente moi injusto. Pois a verdade é que eu completamente de acordo co que comentas, e é certo que ás veces o que está máis vinculado ao popular, pode ser neste caso iso, ás veces non se ten suficientemente en conta, como que, non sei, pasas un pouco, non se dá o valor, simplemente menospreciámolo. Completamente. Pois sí. Eu tiña así unha curiosidade, pero antes que vouche preguntar tamén, digo por puro descoñecemento, non tanto xa sobre cultura e Covid, máis enganchando un pouquiño o principio que comentaches, no? Que vos tedes pues, uns 2 meses mínimo de preparación, non? Comentabas, entón vamos a ir por aí, pero antes vou comentar xa somos casi 70 en directo, así que compartidas as vosas redes sociais se vos está gustando, que parece que non nos fai mella o cambio de plataforma. Bueno, non sei, de cando en vez iremos dando gracias a todo o mundo que nos vai seguindo, que desde, creo que me quedei en Álvaro, así que Gaby, J. Juegas XX, que por certo nos fixo un host, gracias J. Juegas, Galicia Medieval, Moisés Pombo, Foni Revira, Mario Vigo e de Afis, e Nacho Meu, benvidas á comunidade galega e galegos orgullosos máis grande de internet. E comentade no chat, por certo, se tedes así algunha cuestión, algunha idea ou algunha pregunta que trasladaremos, como sabedes, sempre as nosas convidadas, os nosos convidados que están aquí neste caso Fátima, pero que sempre que están aquí connosco, pois trasladamos. Así que deixade aí vos comentarios no chat, que ademais, se comentades moito, nos dá un logro en Twitch. Ou seja, que comentade aí moita xente, moitos... A saco. E recuperando un poquinho algún comentario, por exemplo, dicía Madia Levo, con moita razón, que o confinamento demostrou que a música, a cultura, o cine, que foi esencial, e efectivamente logo comentaba unha cosa que dixemos ahora, que a cultura popular parece que sempre está bastante menospreciada. Eu creo que hai un pouco que comentábamos. E contesto a Moisés rapidísimo, que di, se non temos activadas suscripcións, non, porque temos que streamear 8 horas e 7 días, e non levamos ni 8 horas streameadas ni 7 días. O resto de parámetros xa os temos amplamente superados, pero non, por hora non, así que... Pero, Anxo, se queres, botamos aquí ata as 6 da mañá e xa temos eso superado das 8 horas, Por nós non habería problema, pero... temos que streamear 7 días distintos, e creo que este é o cuarto. Vaya por Deus. Así que ainda, bueno, pois nada. Por ahora non. Comentaba sobre o tema este da preparación e tal, que me sempre algo que a verdad que me chama tamén a atención, porque eu entendo que aí se necesita moita preparación tanto musical como física, porque, todo o mundo que estivo pues, nas festas, nas orquestras, entendo que dá un pouco... non creo que igual, pero sí que é un pouco indiferente o mellor en cal será, pero todas necesitarán unha preparación moi grande. Entón, non sei como facer esa preparación, é musical e física, non sei como planteades iso. Pois vai da man, porque realmente ao final é un traballo moi físico, porque nós ao final estamos cantando, pero tamén estamos animando, estamos saltando, estamos con moitas... Salto este por aquí...
con unha actividade física realmente forte e durante 3 horas seguidas en moitos casos. Entón a preparación física vai da man da musical. Comezamos, como che dicía antes, aproximadamente 2 meses antes do inicio da xira. Bueno, pois hai nas primeiras semanas, digamos que hai unha parte que musical que ensaian, digamos, por un lado, e despois está a parte escénica, posta en escena, coreografía e demais por outra banda, e digamos que vaise poñendo en marcha esas dúas maquinarias un pouco por separado para que ningunha das dúas se vexa ao mellor prexudicada nesos inicios pola outra, é dicir, teñen que ir as dúas camiñando parexas, pero sin entorpecerse. Entón, pois, comeza por aí e despois, cando se vai achegando xa as últimas, digamos, semanas, é cando xa empeza a fundirse esos dous mecanismos, a parte musical, a parte escénica. Despois hai moito, bueno, pois tamén moito traballo de preparación física, preparación vocal, preparación de vestiario, bueno, pois a parte técnica que están traballando incluso antes que nós no escenario, porque, bueno, como imaginades, toda esa parafernalia, todas esas luces, como moitas veces tamén se menosprecia, pois todos eses elementos pois teñen unha preparación increíble antes. Hai os profesionais traballando aí para que todo funcione todos os días, que eso é inimaginable o esforzo que hai humano en todos esos que moitas veces se din ferros, pero non sabedes o traballiño que dá poñer todos esos ferros, esas luces a camiñar. Entón, pois, tamén hai que recoñecer e valorar moito, porque hai moitas familias que tamén traballan e viven desos ferros, como moitas veces lle chamamos. Entón, por aí, eles comezan antes, é un traballo que vamos facendo todos aí en equipo, moi importante iso, porque son semanas moi duras, a veces parece que é todo moi frívolo, en plan, a orquesta viña, salta pa aquí, e tan pa lá, pero gustaríame que de vez en cando ter unha camariña aí, ensinar como é un día de ensaio dunha orquestra como Panorama, porque ensaiamos dende as 10 da mañá ata que acaba o día, entón son ensaios moi duros, nos que moitas veces temos que animarnos entre nós, en plan, oye, veña, va, que sí, jolí, que se pode, non sei que, porque aínda que o espírito e as ganas poden con todo, moitas veces o cansanzo tamén fai mella. Bueno, hai moitísimo traballo, entón é algo que é de valorar. O bo que ten é que somos un equipo que moi carallán, que o pasamos moi ben todos xuntos, entón eso lévase moitísimo mellor. De feito, unha das cousas que nos ocorren cando nos atopamos este ano, as poucas veces que nos pudemos reunir parte do equipo, todo foi imposible, pero parte do equipo, pois iso, a ilusión que nos fixo vernos, aínda que eu despois no verán moitas veces que nos dera perdernos de vista uns aos outros, porque pasamos máis tempo entre nós que coa familia, pero non, afortunadamente somos un equipo que nos levamos moi ben, é unha gran familia. Que aí, por exemplo, nunha actuación así estándar, vos canto tempo estades sobre o escenario? Pois, digamos, en escena, é dicir, actuando son 3 horas. Claro poden que... estar... Ás veces está dividido en, digamos, en 2 pases, o que lle chamamos nos 2 pases. Sí. Pero outras veces, sobre todo fora de Galicia, faise moito un pase único, é dicir, as 3 horas de continuo. E iso é unha proba de capacidade pulmonar importante, xa te digo eu. Total. A verdade que sí, comentan aí no chat que efectivamente a xente que desmonta e monta ten mérito e sinalan sobre todo a hora de desmontar. Correcto. Sí, eso é un, o sea, ten todo mérito, porque vos imaginade, pues claro, remata a orquestra, non sei que, chimpún, pero bueno, xente queda ali de festa e jolgorio ata que lle presta, claro. Entón hai que desmontar e quitar todo o cableado, toda a maquinaria, non sei que, os camións pa dentro e tal, intentando sortear toda esa marabunta de xente, todas bueno, pues ao final é un pouco tamén incorporar esa dificultade que é de que teñen que traballar con materiais moi pesados e con moita parafernalia no medio de xente, claro, sin causar desperfectos, porque imagínate tú, e ademais a certas horas que é moi duro. Eu, de verdade, que a miña admiración plena aos compañeros de montaxe que teñen ademais moitas horas, bueno, non lembro cantas horas levaba exactamente, igual minto, pero máis de 4 horas, o sea, eu creo que ronda as 5 horas de montaxe e desmontaxe diarias,
Ou seja, que ao final son 10 horas que eles están aí traballando. Claro. Sí. E desmonta aí e vaite para outro sitio, durmes nun hotel, pero non vou dicir, eles non pisan a casa durante moitas semanas. O sea, increíble. Di aquí Foni Revira, parafraseando a Castelao e con permiso da audiencia, vale máis un país con Fátimas nas teles que con euros nos bancos, Mira que mi madriña. Está... Vaya, moitísimas gracias. Que, bueno, non xa, sí que xa os seguíamos tamén por as redes sociais, pero non sei se tal falámoslo un pouco máis adiante. Moi ben. E xusto están comentando aquí varias persoas sobre a túa colaboración con DJ Sonic, xusto tiñamos para falar un pouco sobre iso, así que a xente non se impaciente que vamos tratar todos eses temas. Nada, un pouco que, bueno, tú, eso, ademais de ser unha das voces a Panorama, tamén colaboras con DJ Sonic, entón, que isto aparte os enviaronnos preguntas, non? Entón, queremos tamén abarcar isto. Esta cuestión, como comezou a colaboración con DJ Sonic e cando empezastes a colaborar e todo iso? Pois mira, eu a DJ Sonic coñecía-o, obviamente, fai cando tivo o seu primeiro bombazo. Correcto. Que foi a Festa Non Vai Parar. E daquelas eu estaba na Orquestra Palladium e tiñamos ese tema porque, bueno, eu, o sea, cando escoitei un tema disco en galego fun de cabeza, dixen isto hai no que montar, sí ou sí, aparte que sempre me encantou. Logo, anos despois, estando en París de Noia, fixemos como un pupurrí de temas do recordo, sobre todo de Italo Dance, temas míticos de fai xa uns anos e tal, e tamén incluímos a Festa Non Vai Parar como, bueno, pues un guiño tamén a ese exitazo do noso dance galego. Entón, pois o típico, non? Que te etiquetan en redes, pois cantando esa canción e un pouco foi a raíz de compartir iso que cando me escribiu Felipe, DJ Sonic, e me dixo, pois mira, gústame moito, gústame como soa esta canción na túa voz e tal, pois que che parecería se un día pois nos xuntamos e probamos a facer unha colaboración? Pois a mí me fixo unha ilusión tremenda, como podedes comprender, porque pois eu admiraba un montón o seu traballo e dixen sí ou sí. Entón por aí foi a primeira colaboración, foi fai 2 aniños, co Festa Rachada, que nos dou moitas alegrías, a verdade, pois foi unha acollida increíble por parte da xente. E despois este ano 2020 que sacamos a Meiga da Verbena, bueno, tamén sacamos, no 2019, no Nadal do 2019 sacamos unha panxoliña, o Dindón, tamén que era unha asignatura pendente que tiña aí Felipe, que sempre lle apeteceu pois ter unha panxoliña dance en galego e conseguímolo tamén. E agora este ano tivemos a Meiga da Verbena, que, bueno, pois foi unha odisea porque estábamos separados, xestouse durante o confinamento, eu gravei aquí na miña casa, eles pois fixeron a súa parte pois na Coruña, entón, bueno, despois cando nos puidemos xa comezar a ver, pois gravamos o videoclip por Laxe, por Ponteceso. E, bueno, pois foi sorteando as dificultades e saiu adiante esa Meiga da Verbena que tamén nos dou moitas ledicias. E a verdade é que me fai moita ilusión esta colaboración por moitas cousas, pero sobre todo porque gústame que a xente nova tamén teña unha oferta de música que lle gusta escoitar. Agora, afortunadamente, cada vez hai máis oferta en galego de música actual. E creo que pois está ben tamén ter unha oferta dance que poidas far en calquer pago, calquera discoteca galega, e ademais xa vos digo que sí que fai efecto porque hai subidón cando soa a Festa Rachada ou Meiga da Verbena. Este ano a Meiga non a puidemos escoitar porque, bueno, o ocio nocturno pois tamén é outro dos damnificados desta pandemia, pero virán os tempos de disfrutar con esta Meiga da Verbena tamén. Sí, que aí eu sobre todo falando así sobre temas efectivamente dance que casi non hai en galego, acórdome cando sonaba, bueno, isto sí que era de DJ Sonic, a primeira que sacou a lida, que se non me equivoco que a Festa Non Vai Parar, ¿no? Sí, se non me equivoco, tirou acórdome, pero bueno, claro, eso que terá cantos anos? 11 10 ou 11 por aí, anos. Sí.
Claro, que quero dicir, a min, e sei que a algunhas persoas que coñezo do chat, bueno, e a bolsa supoño que tamén, si nos pillou con 20 anos, e claro, aquelo era espectacular, con 20, 19 anos, e dicíamos, bueno, madre mía, levámoslo nos MP3 aqueles que, claro, daquela non había ni móviles destos smartphones, ni carallo. E fora tal. E agora, bueno, eu só por si hai alguén que nos está vendo que non coñeza, falaches de 3 cancións que son, repito, por si alguén as queres buscar, porque se alguén non as coñece, que son A Festa Rachada, Só o Dindón e A Meiga da Verbena. Se buscades en YouTube, aí salen, que ademais, sobre todo o que é A Festa Rachada, tivo, eu creo que un gran acollemento, non sei como viches ti en YouTube, que se estades perto, bueno, superase as máis de 80.000 reproduccións, que eu creo que está bastante ben, o sea, eu creo que unhas, non sei como vedes vos, tamén te pregunto como o analizas ti, e outras tamén con decenas de miles de reproduccións, algunha que nada que é deste mesmo verán. Entón, como ves esa receptividade a estes temas de dance en galego? Pois, sí, a verdade é que eu sorpréndome porque gratamente pola acollida. Unha, porque ao final, pois, todos sabemos, obviamente, ao ser un tema en galego, pois, obviamente, non todo o público está aberto, segue habendo mentes moi pechadas que ao mellor, pois, o descartan polo feito de ser en galego, que me ten chegado esa mensaxe, non? Entón, bueno, pois, gratamente acollémolo, ademais, nun tempo que, como ben dis, o dance tampouco é que sexa realmente o estilo musical que máis está a pegar, é dicir, estamos nos tempos do reggaetón, dos ritmos igual máis latinos, entón, pois, seguir apostando por unha oferta do dance galego creo que é arriscado, moi valente por parte de DJ Sonic. Correcto. Entón, pois, encantadísimos desa acollida, ademais que a xente o comparte, que nos emprega en redes sociais para os seus momentos lúdicos, aí esa festa rachada que o poñen a cada momento, e encantadísimos porque pensamos que, pois eso, é unha forma de estender o noso idioma e a nosa música a xente nova, a xente maior tamén, porque hai moita xente máis madura que nos di, pois o tema eu poño cando me levanto e alegrame o día, pois fantásticos, entón, pois encantadísimos, como non pode ser de outro xeito. Eu, a parte que comentades, eu teño 34 anos, 33, bueno, 34 en 2 semanas, non me quero anticipar. Somos casi da mesma quinta, entón. Sí, e cando tiña 14, 15, 16, 17, sí que estaba moi enganchada a música dance, e daquelas había DJs aquí, pero non había prácticamente ninguén que fixera así cancións en galego na música dance. Eu lembrome que estaba Sónico DB e pouco máis, e era só a nivel musical, non tiñan voz as cancións. E sí que vos abristes, DJ Sonic e ti, non? Como aí, eu creo que fostes casi pioneiros en cuanto a levar o galego a esta música, non? Porque moitas veces sí que é certo que se relaciona o galego históricamente coa música folk, logo co ska e tal, non? Pero nós temos falado aquí moito que para normalizar unha lingua ten chegar a todos os ámbitos da sociedade, en todos os estilos e a todos os sitios. Eu creo que, non sei, nese sentido, fostes pioneiros, e tamén lle abrides a porta a que outra xente se poida animar máis adiante ou dende xa a seguir producindo o dance en galego. Sí, efectivamente. Neste caso, DJ Sonic, que foi o que seguiu durante estes anos, porque realmente el comezou pois nunha época tamén na que xa estaba, digamos, o mellor perdendo un pouquiño esa forza o dance, como decías, fai 15 anos o Italo Dance era o que o estaba petando por todos lados, e DJ Sonic foi moi fiel ao seu estilo, seguiu con esa festa non vai parar, pasaron os anos e seguiu traballando con outro, tivo máis éxitos, por suposto, e a verdade é que eu penso, estou moi de acordo con vos en iso, que porque a veces é moi fácil criticar porque non che guste o estilo e é totalmente lícito decir, a todos non nos vai a gustar, pero eu creo que tamén hai que valoralo dende o punto de vista que estabas a dicir,
Dicir, creo que é a forma tamén de ampliálo, de estendelo. Dicir, non é necesario que che guste especificamente ese estilo musical, pero hai que recoñecer o aporte que ten a nosa cultura. É dicir, é unha forma de que os rapaces novos o poidan escoitar, porque ao mellor a música tradicional, que é a que, digamos, leva o buque insignia do galego, pero ao mellor ás veces custalles máis, nalgúns casos, chegar a un público máis novo. Entón, creo que hai que dicir, por que non vas a buscar novos camiños que cheguen a eles? Porque senón, ao final, o que imos a conseguir é que esa xente se desvincule completamente do noso idioma, da nosa fala, entón, pois é moi probable que perdamos falantes e persoas que se vinculen á nosa cultura. Entón creo que hai que deixar un pouquiño a un lado as reticencias e eses formalismos de que ao mellor deixalo para o galego para unha parte máis culta e máis tradicional e ampliálo, porque hai moitísimos estilos aos que se pode chegar a moita xente que lle gusta escoitar outros estilos e na variedade está o gusto. Eu penso que hai que dar opcións para todos os gustos, que eso sempre non resta, suma, sempre suma. Claro. O galego ten que estar tamén nos pubs e nas discotecas, eso é así. Claro, efectivamente. E aseguro vos na experiencia que tiven eu estreando estas cancións en pubs por Galicia, en discotecas en Galicia, que hai máis resposta, sinceramente, por parte da xuventude cando soa isto, sínteno máis eu, que cando soa unha canción pois de Luis Fonsi, que ainda que lles encante, hai unha receptividade diferente. Cando soa un tema destes e o poden berrar, realmente hai unha cara de ilusión moi diferente na xente. E así, para 2021... non sei se tedes algo pensado, se hai algunha exclusiva que se poda contar, ou non tedes, ao mellor non tedes nada aínda, simplemente son así un pouco ideas. Pois mira, teño unha carpeta de Dropbox petada, o sea, vaime botar por fora. Non sei se ten límites a carpeta, pero está a punto de botar por fora. Felipe é unha cabeza pensante, DJ Sonic é unha cabeza que sempre está aí dándolle voltas, entón temos moitísimas ideas. Algunha delas se irá adiante neste 2021 se a situación o permite, que se non lo permiteu no anterior confinamento, este non lle vamos a deixar que non nos lo permita, entón van a sair cousiñas novas moi prontiño, estáse traballando nelas, entón, pois sí, haberá novas colaboracións de DJ Sonic e Fátima. Correcto, eso sempre aí temos unha boa razón para seguir tamén e seguide a Fátima nas súas redes, que seguro que aí tedes tamén toda a información cumprida. Nada, comentando así un pouquiño co que nos di a xente, que é bastante así actividade no chat. Primeiro, dar gracias a Moisés, hombre, que non merecemos esos parabéns, que di que Orgullo Galego é unha das mellores cousas que lle pasou a internet galego. Bueno, eu non diría tanto, pero gracias aí pola valoración. Nada, aquí xente que di que, por exemplo, Irene di que lle gusta moito a de Soa Dindón. Ai, que ben. O de Teis di unha cousa que comentamos aquí, no? Que o galego ás veces vémolo, comentaba Fátima antes, vémolo como un contra de entrada, pero despois acaba sendo un plus, e isto dicímolo nós sempre, quero dicir, as experiencias din que non pecha, que abre as portas, eso nos aí temolo tamén moi claro. Nada, pois por ahora creo que a xente, a verdade, que sí que se síntese bastante identificada tanto con esa coa música como co espírito, no? E iso tamén a verdade que está moi ben. E aproveito, porque se non se me esquece, Gabi, grazas por ese host. Isabías Galicia, Sislax, BD Regal, Santi Cosworth e Alberto FP 2006, benvidos á comunidade galega máis grande de todo internet. De orgullosos, que xa non sei exactamente como eu saúdo, pero eu dou a benvida a todo o mundo aquí a este stream, que volvemos a ser máis de 60, e sí, señor, que creo que estamos pasando un bo rato aquí con Fátima. Pois, nós temos aí unha pregunta que te queríamos facer e que é unha das que máis xente, o sea, das que máis veces enviou a xente polo Instagram. É unha pregunta así moi de, bueno, vos que coas orquestas non participades moito, o sea, estades moito nas noites, nas vilas e tal, nas festas, nas verbenas, non? Eu supoño que tedes 50.000 anécdotas, entón a xente pregúntanos cal foi a anécdota máis bizarra que puideras contar e que vivistes vos, bueno,
ou con DJ Sonic, ou coa Panorama, ou antes co outra orquesta, porque seguro que tedes moito que contar, De todo, o sea, é que, ou seja, eso é para escribir un libro, anécdotas da verbena, é dicir, hainas de todo, desagradables, agradables, de todos. Onte falaba dunha, porque eu teño moi mala memoria, eu son de memoria peixe, total, pero teria que apuntalas, algún día teño que apuntalas, de verdade. Onte contáballe ao compañeiro, a Gabi, que tamén fixen unha pequena charla con el, e contáballe unha anécdota que foi surrealista de unha... Despois dunha vermú, unha sesión vermú coa orquestra, fomos a descansar ao hotel, normalmente deixas todo en riba do escenario recollido, pero deixalo ali. Sempre se conta de que este vixiado o campo da festa. Bueno, o caso foi que alguén debe ser un polos outros a casa sen barrer. Cando chegamos pola noite faltaba a roupa dos músicos, eu tiña a miña roupa interior incluída, tirada polo campo da festa, entón atopei ás 9 da noite recollendo suxeitadores e demais familia polo campo da festa adiante. Entón, bueno, esa noite foi sen dúbida moi surrealista. Outra das anécdotas que conto de que ademais pasou o ano pasado é que por uns minutos fun alcaldesa de Yuncos, en Toledo, que eso foi moi surrealista, porque resulta que estábamos tocando, como digo, en Yuncos, en Toledo, nun campo de rugby, que ademais a min me chamou moita atención iso, porque pues resultou moi curioso. E uns minutos antes de que comezásemos a actuación xa estábamos quentando a voz, non sei que, facendo estiramento, estábamos xa vestidos. Eu nese momento estaba vestida de zombie porque facíamos un espectáculo de Michael Jackson co que comezábamos. Entón chegou a persoa que se encarga da representación nesa festa e díxonos, mira, que houve un pequeniño problema coa alcaldesa, temos un problema porque non pode vir a dar o pregón, entón necesitamos que alguén dé o pregón. Viñeron a falar comigo a ver se o podía dar, eu dixenlle, creo que un zombi dando pregón pois non vai ser o caso. Entón cambiei, puxome de persoa normal e nada, lín o discurso en nome de, ademais dicindo, como vuestra alcaldesa que soy, pois foi moi simpático. E desas hai tantas e tantas anécdotas que, bueno, eso é increíble. Joder, sí. É que aparte levantades auténticas pasións. Eso, temos unha pregunta sobre iso, pero non sei, a pasión que hai aquí en Galiza coas orquestas é unha pasada, non? Eu non sei se ti o detectas, pero é incluso é que hai unha pregunta así, pero eu creo que é maior que a rivalidade futbolística que hai neste país, en plan, a pasión e o seguimento que hai a respecto das verbenas, non? É algo, eu creo que é algo xa intrínseco no noso país. Sí, sobre todo dun tempo esta parte. É certo que houve unha época aí que houve como un baixón, pero eu a verdade é que xa vivín a época gloriosa a volta, sobre todo da xuventude ás verbenas. Sí que nos din que houve unha etapa anterior que estaba desaparecida a xuventude, pero agora é unha auténtica, pois sí, paixón. Non sei se equiparable a do fútbol, porque o fútbol xa sabemos que aquí é o rei señor. Correcto. Pero sí que a verbena é a raíña e señora de Galicia, e non só de Galicia, senón de fora de Galicia tamén, porque realmente, ahora que vos falaba por exemplo, de Toledo, nos que eu tive a oportunidade de viaxar por toda a xeografía española coa Orquestra Panorama, e é increíble ver como nos coñecen as orquestras de Galicia fora de Galicia, é dicir, vas a tocar a Valencia e coñécente e está o campo da festa cheo, vas a Tarragona, vas a Zaragoza, Madrid, da igual a onde vayas, é increíble, e non só o Panorama, é dicir, coñecen París de Noia, coñecen moitos dos artistas da nosa verbena, e resulta, a verdade, alucinante, cando chegas e te coñecen ali nun pobo da serra madrileña, te chaman polo teu nombre, e ti quedaste con cara de parva ali, mirando, e dicir, como esta señora me pode coñecer a mí? Pois así, e chegar á Praza Maior de Valladolid e reunir a 22.000 persoas que lle dis levanta unha man e levantan unha man, eso é surrealista, o sea, é increíble. Temos que tamén eso, a hora de valorar, por iso cando dicía o de que moitas veces
de feito non se valorou a verbena como cultura, e gustaríame que esas persoas que así o valoraron estivesen ali nese momento vendo como 22.000 persoas estaban diante dunha orquestra galega coreando as súas cancións, e eso eu penso que é moi cultura, moita cultura. Pois sí, a verdade é que sí. Bueno, cambiando así un pouquiño para non tampouco alongar moitísimo isto, quero dicir, noutra orde de cousas das túas actividades comentábamos antes, ademais da faceta, vamos a decir, estritamente musical nos escenarios, en da que sí que ten relación. Ti participas no programa que nos pillen revolando da TVG, ¿no? Como reporteira, ademais tamén actúas ali, un pouquiño, bueno, non é exactamente, tampouco para entrar exactamente, bueno, no que é o programa e tal, sino, pero bueno, como se leva, vamos a decir, compatibilizar un pouco o que é un mundo que quizás é o máis musical, de espectáculo, como outro que este da TVG. Non sei se alguén dos que está das persoas que nos siguen no chat ve o programa de que nos pillen revolando, que supoño que algún seguro que sí, ademais, segurísimo. Como levas compatibilizar estes mundos e tamén como se poden, bueno, relacionar, etcétera? Pois eu penso que teñen máis en común do que poida parecer, é dicir, os dous pois son maravillosos, son de moita vocación tamén, hai moitas horas de traballo detrás, moitas veces un programa como diste, por exemplo, que nos pille revolando, que son 3 horiñas, hai moito traballo detrás, é un pouco como a verbena, non? Así, actúas 3 horas, pero hai moito traballo detrás, e no audiovisual pasa igual, é dicir, hai moito traballo detrás. Durante varios anos, porque eu empecé a facer a miña eu fixen audiovisual, pero fixen produción e realización, é dicir, realmente non estudei para estar diante da cámara, senón máis ben detrás, pero esas cousas da vida, pois levaronme a estar diante da cámara. E eu comecei a colaborar na Televisión de Galicia alá polo 2016 nun programa que se chamaba Laretando, que era un programa que presentaba Kiko Novoa, no que tiven a oportunidade de colaborar xunto a persoaxes da cultura galega como David Perdomo, como Mariana Carballal, bueno, unha auténtica gozada. E durante unha etapa compaxinaba pois con moito esforzo, porque moitas veces tiña que combinar pois ao mellor ir a traballar coa orquestra o día anterior, co trasnoite que iso conleva, e despois madrugar para ir pois ao mellor a facer unha reportaxe. Entón moitas veces iba sen dormir, polo que non sempre é fácil. É certo que agora co parón musical pois estou plenamente dedicada pois á miña faceta como cara televisiva, pero sí que ás veces é complicado compaxinalo por horarios e demais, pero bueno, ao final están moi vinculados, é dicir, na televisión tamén hai moita, na Televisión de Galicia hai moito componente musical, é dicir, sempre hai música en casi todos os programas, e tamén se ten moito en conta a verbena, entón realmente estamos moi vencellados. E a verbena tamén penso que me dou moitas armas para enfrontarme a unha cámara. Creo que o feito de estar exposta ante un público nun escenario pois da verbena che dache ferramentas para despois enfrontarte tamén a unha cámara, e ao final, pois, bueno, pois é un pouco, digamos, o mesmo xeito de enfocar. Que aí, quero dicir, ademais de todo iso, tamén, bueno, non sei como tomas ti, quero dicir, esa parte da comunicación que nos falabas, bueno, está o tema musical, o tema televisivo, e aí a verdade é que tamén onde conseguiches unha boa comunidade de seguidores é nas redes sociais, porque nos vimos, por exemplo, o teu Instagram, que ten tamén miles de persoas. Ti aí, por exemplo, nas redes sociais, como encaras? Más hacia o personal, más hacia o profesional, como esa comunidade que creaches aí, que non é pouca cousa, destácoa, porque ao final estamos falando de comunidades en galego de miles ou decenas de miles, non hai tantas xa, realmente. Entón, como esa comunidade veu un pouquiño improvisada, o sea, porque cuadrou, ou ti fixeches, vamos a decir, pues, un traballo para ir facendo tamén aí camiño? Pois eu penso que ao final é o resultado un pouco
do que tillamos esa xente, decir, sí que é certo que agora pois ao mellor son un pouco máis consciente o sea, do traballo que hai que facer para manter esa comunidade, manter, digamos, o interese por seguir aún, pero sí que cando comezou o interese por min, pois era un pouco, pois, penso que un vencellado a miña trayectoria musical, a xente que me seguía dende fai anos na verbena, logo xente que se incorporou tamén dende os seguidores da Televisión de Galicia, e realmente eu amósome tal e como son, é dicir, eu mesmo che podo ensinar o meu can co meu can paseando ou a miña avoa cantando unha cantiga que, pois, oi, vou gravar un programa de televisión, porque realmente, é dicir, eu son así, non teño ningún problema en amosarme, non é unha personaxe, entón podo mantela no tempo porque son eu tal cual me levanto e tal cual me deito. Entón, pois, tamén penso que a xente lle gusta ver iso, lle gusta ver a normalidade nunha persoa pois, que ao mellor ten unha certa proxección pública e que ao final ten os mesmos problemas e as mesmas inquedanzas que calquera deles. Entón, pois, esa é a miña visión e a miña proxección en redes. Penso que a normalidade e un pouco gústame tamén facer a miña aportación, pois niso, sempre levando o galego por bandeira, porque moitas veces me increparon de boas e de malas maneiras, ao mellor a que cambiase, augurándome un futuro máis prometedor, dicíndome que ibas a conseguir moitísimos máis seguidores, eu, pois, seguramente sí, pero entón xa non sería eu. Se non son eu, de pouco me vale. Entón, pois, aí está o meu compromiso e a miña cabezonería de seguir polo meu camiño, porque é o que me fai feliz, é como me gusta mostrarme no meu día a día, coa miña normalidade, entón, pois, parece ser que a xente lle gusta e o gallá lle guste moito tempo, porque, bueno, aí estamos, unha comunidade, máis teño a sorte de ter unha comunidade moi chula de xente que aporta, entón, eso gústame. É que precisamente, ademais, iso estive a comentar, que, joder, e enlazando xa co que comentábamos antes, ti tes unha comunidade de máis de 25.000 persoas en Instagram, que é unha cifra moi potente, e usando o galego nas túas publicacións, iso non te impediu chegar a moita xente, non? O sea, quero dicir, ao final, mira, o que falábamos antes, rachamos, sendo nos mesmos, sin prexuizos, sin nada, rachamos os tópicos que poida haber a respecto diso. Porque, aparte de algo que nos comentaron a nós tamén moitísimas veces ao principio do proxecto, usadas dúas linguas ou só o castelán porque non vas a chegar a moita xente e tal, e ao final demóstrase que podes facer contido de calidade e que chegue a moita xente en galego, e ti velo a demostrar clarísimamente. Sí, totalmente. De feito, eu non teño ningún problema en empregar o castelán en algunhas publicacións, a mellor cando fago algún tipo de mención a alguén de fora de Galicia ou cando vou a actuar fora de Galicia, pois pareceme consecuente facelo en castelán. Non teño ningún problema, non é ningún tipo de problema para min. Pero sí que é certo que se eu quero ser natural e se quero proxectarme a mí mesma tal e como son, teño que facelo en galego, porque senón vou a estar incómoda, vou a estar encorsetada e non me gusta. Entón, pois, sempre procuro facer uns contidos que poidan, ademais, achegarse a xente, incluso que non sexa de fora de Galicia. Moitas veces me di, é que non entendo os teus stories. Digo, tú tranquilo, tú pregúntame cal é a túa dúbida que eu traduzco chora nun cataplín, pero, sabes, sempre dun xeito colaborativo e dun xeito de inclusivo. Sempre lle digo a xente que o galego é moi faciliño, cando me escribe alguén de fora, que é moi faciliño, que non entendiche, non? E ao final, se o levas dun xeito de respetuoso e bonito, creo que o que dicía antes sempre suma, creo que non debe restar. Entón, pois, teño a fortuna, ademais, que me sigue xente por mor da orquestra de fora de Galicia, e que sei que fan un esforzo moitas veces por entendernos e comentan e non teñen ningún tipo de prexuízo, porque ao final eu penso que esa xente que critica ou que o ve como algo negativo, ao final son prexuízos. As linguas suman, non restan. Entón, eu creo que ademais é importante nos tempos que corren, pois, ao mellor neste tempo de influencers que tende a estandarizarse todo moitísimo e non sabes moi ben se estás vendo a unha persoa de que parte de España, pero penso que é importante tamén, pois, ao mellor ter os influencers e as influencers galegas que
que ahora hai un montón e que me alegro un montón de que estén triunfando tanto en Instagram, en Facebook, en TikTok, que temos tiktokers galegos aí arrasando, eso é fantástico. Certo, sí. Fíxeme antes, gracias un pouco comentario aí que dixeches, porque, bueno, quero dicir, aquí eu creo que as redes sociais teñen as cousas boas e cousas malas, e hai experiencias boas e malas, e ti comentaches que te increparan de boas e de malas maneiras. Como te poden increpar de boa maneira? O sea... No, porque te invitan afectuosamente a cambiar de lingua e, bueno, digamos que hai quen é máis sutil e hai quen menos sutil, sabes? Entón, correcto. Exacto, por aí, xa me entendes. Sí, verdío que me fíxeme aí gracia o apuntamento. É por ser sutil. Que nos ademais utilizamos moito a palabra increpar, así, sí. Nun grupo de WhatsApp que temos, Borxa, eu e algunha outra xente, e todo é increpar, e normalmente correcto. En plan, bueno, é certo que tamén decimos en plan bo, ¿no? En plan increpar. Sí. A ver, tú podes increpar sin insultar, é dicir, hai moita xente que xa vai directamente ao insulto, como me ten pasado tamén, nos terá pasado a todos, pero hai despois o que o fai ferventemente, pero sin ese punto chungo, sabes? Non sei, hai hai graduacións, como no alcohol, é dicir, é un mesmiño, sabes? Hai para todos os gustos. Pois sí. Bueno, eu comentar que collemos xa algunha preguntiña que había polo chat, se alguén quere darlle que nos la vaya deixando, vemos que hai así moita actividade e tamén que valoran moito todo o que estamos comentando e que está comentando Fátima. Nós tampouco temos así moito máis apuntado, excepto algunhas preguntas que nos chegaron tamén antes, bueno, as que nos quedaron de Instagram. Entón, entre elas e as que vamos facendo aquí, tamén vamos poniendo rumbo aí ao final, hacia o final do directo. E unha así un pouco simpática que nos deixaban esta tarde era que botas máis en falta, se ir a unha verbena ou unha churrascada cos colegas. Iso é como papá ou mamá, ou seja, non pode ser unha verbena con churrascada. Claro. Primeiro churrascada e logo verbena. Claro, ese é o plan perfecto, churrascada cos colegas e despois irte de verbena. Pero de verbena, a ver, claro, eu teria que ir a cantar ou a bailar, é que iso xa non sei, se vou a disfrutar é un punto, despois outra cousa sería ir a cantar, bueno, non sei, pero creo que é moi difícil escoller. Eu aposto pola churrascada con final verbeneiro. Correcto. Outra cousa que nos preguntan aquí, tanto que saiu no chat antes e que nos deixaron hoxe no Instagram, e vou na xuntar a pregunta, e é se pensas que o galego ten pouca presenza no mundo das verbenas e que se debería ter máis, e como se fai para iso. Pois sí que debería ter máis, dende o meu punto de vista. O que pasa que moitas veces é tamén por falta de opcións, porque non é o que decíamos, é dicir, fan falta máis festas rachadas, máis grupos que fagan pois reggaetón, porque ao final nos na verbena reproduces un pouco que a xente quere escoitar. Entón, pois precisamos máis variedade. Canta máis variedade haxa, máis variedade chegará ás orquestras. É dicir, nós imos incorporar o festa rachada por petición popular, porque realmente a xente quere escoitalo. Entón, o que se precisa é que, pois eso, o galego non só veña por parte da música tradicional, que tamén ten cabido, obviamente, pero tamén que chegue dende os estilos máis actuais, eses que a xente quere escoitar e quere bailar nunha verbena, fai falta que cheguen en galego. Entón, aí é cando as orquestras, obviamente, incorporarános, pero sin ningunha dúbida, porque non é que haxa ninguna discriminación, e senón por falta de variedade de opcións ao mellor que incorporar. Agora mesmo, como falábamos antes, que hai un montón de grupos emerxentes que están a facer ese tipo de ritmos máis actuais, están a virnos fenomenal, porque serán as próximas cancións que se escoitarán nos vindeiros anos, pero segurísimo. Pois sí. Aquí coméntanos tamén o de Teis que a mellor unha opción sería buscar cancións, por exemplo, en Portugal, Brasil ou Angola, que ademais di que podemos cantar con o noso sotaque. Sí, sen dúbida. É dicir, opcións hai moitas, pero ao final
Claro, ti o que buscas como, dende o noso punto de vista, é o maior éxito entre a xente. É dicir, ao mellor buscas unha canción cantas unha canción que a xente non coñece e a xente reacciona un pouco indiferente a priori. Entón, pois, claro, ao final ti queres ofrecer realmente o que a xente quere escoitar un pouquiño tamén e darlles un pouco esa música que están agardando. Entón, é difícil ese proceso de que debería ser, tamén deberíamos ter esa capacidade, un pouco esa valentía de ofertar cousas diferentes. Eu penso que sí, o que pasa é que, bueno, é complicado dar ese paso e apostar a veces por cousas descoñecidas, pero bueno, que non estaría de máis. Temos aquí unha pregunta que é complicada de responder. Algo se che fun comentando antes ao principio da entrevista e dinos... que pensas que divide máis a Galicia? O Celta Dépor ou a Panorama e París e Noia? Está aí, Está aí, non? Sí, mira, eu por experiencia propia que fixen o paso dunha a outra, podo che dicir que a min chamaronme Figo para facer un símil futbolístico. Sí, totalmente. É dicir, cando deixei a Orquestra París de Noia e meses despois anunciei a miña incorporación a Panorama, houve moitísima xente que me felicitou, por suposto, a maioría, e que estaban encantados e que siguen as dúas orquestras, pero sí que houve moita xente que se senteu ofendida, vamos, no seu orgullo máis profundo, e que me chamaron de todo menos guapa. Entón, por eso te digo que están moi aí. Eu diría un pouquiño o que falábamos antes. Creo que o fútbol é o rei en Galicia e a verbena e as orquestras son as raíñas. O sea, para telas aí 50-50. Sí, pois sí. Sí, no, ostra, pois que che digan eso tamén, joe, que quero dicir, é traballo, no, pero ten a súa parte de gracia que a xente se tome algo tan a peito que ademais non lle vai a afectar na súa vida no día a día, non? Absolutamente nada. Sí, pero bueno, sí que é verdade que eso, hai esa rivalidade, sobre todo entre os seguidores, non? É como que ti se eres da París de Noia non pode ser da Panorama. Ou do combo dominicano. Entón, pois hai esa tan graza eso e, oi, pois é parte tamén da nosa cultura e está chulo, sabes, que haxa esa rivalidade sana. E foi moi curioso eso, sabes, cando a xente, bueno, diste, pero se eu vou traballar, é dicir, ao final é un cambio de empresa para min. Pero bueno, para a xente sí que hai unha parte emotiva que eu entendo e respeto. Entón, pois, no momento eu trateino de levar con humor e con cariño, porque, bueno, a xente ao final pois é un pouco emotividade esa do seu sentimento verbeneiro, que está ben, claro que sí. Borja, aquí pregúntanos se somos da Panorama ou da París de Noia. Eu teño que dicir que o meu voto é abstención. Quero dicir, eu vou e tal e... Non vale. Sí, quero dicir, está guai. Eu, sinceramente, divírtome bastante en todos os sitios onde vou. Quero dicir, entón... É o importante. E non me fai falta, quero dicir... Claro, e dicir, no, que hai que mollarse... Pues, non me podo mollar, que se molle Borja aí. Eu xa... A veces me mollo demasiado. Eu igual que aquí de chungo, pero eu non adoito a ir a ver orquestas, a verdad. O sea, quero dicir, cando me coincide, está guai e todo eso, e quero dicir, e a verdad que, inda que sexes unha persoa que non te gusta, o sea, non estás a disgusto, pásalo ben, non? Claro. Pero non son unha persoa que adoita ir a orquestas, e eso tenme custado tamén increpamentos, colegas e tal, en plan, pero como non te pode gustar e tal, porque, joder, moitas veces no verán os colegas que che din, bueno, pois vamos en Pontevedra, por exemplo, pois mañá vamos a Cerdedo que está a París de Noia ou está tal, e claro, e en plan digo eu, pero joder, pero se xa as vistes outro día en tal sitio e que pois van outra vez e é xente que non que igual non escoita moito, non escoita no día a día, pero que cando ven a París de Noia, cando ven a Panorama, van a vela sempre. Eu teño que dicir que xa digo que non é por non mollarse que... A ver, nos mollámonos bastante. Eu creo que nos mollamos que sempre que hai que opinar mollámonos bastante. Ás veces, si nos quixéramos construir así unha comunidade tal, ás veces incluso, es decir, ás veces
posicionamos bastante, quero dicir, no que pensamos. A ver, así, teríamos que pechar máis a boca, que ¿no? nos parece... No somos así, ás veces nos sorprendemos de que non nos deixe de seguir ás veces máis xente, quero dicir, pero bueno. Non pasa nada, pero o bonito é respetar. Entón, eu aí sí que non hai... Eu é que como non entendo moi a fondo, pois tampouco podo escoller, o sea, coñezo o que fan cada un, pero non podo escoller. Se teño que escoller unha orquesta, aquí vou ir de viejo absoluto e vou dicir que os satélites sí que me gustan. ¿Ves? Pero... Sí, porque aí hai unanimidade, a partir de certa idade hai unanimidade os satélites. Sí, pero os satélites se fai moitos anos, sobre todo. Bueno, pero os de ahora están moi ben, tamén te digo, a verdade é que sí. Mira, se non faz como dicían por aquí, espérate, que perdín o comentario, que decía, bueno, non sei, ahora creo que se moveu moito. Bueno, decían, eu son máis de bochinche. Ah, sí, estaba por aí arriba. Entón, pois sempre quedas ben se diste, mira, eu son do bochinche e venga, xa está. Eu teño que dicir que o pasei moi ben unha vez vendo a Panorama en Dexo. O que pasa é que era que cando Fátima creo que estaba na París de Noia aínda, ou seja... Cachis, se fose ahora sería incluso mellor. Eu onde iba moito eran as orquestras que había en Oleiros, porque teño aí un amigo que creo que está ademais por aí polo chat, ou estaba, non sei se sigue agora, se sigue que saúde, Perillo 1986, que é o seu nick de Twitch. Pois sempre íbamos ás festas así que había por Oleiros e tal. De feito, ali as festas de Perillo nomeadamente. E nos en Dexo sí que viramos a tal. Logo, quero dicir, eu sí que son de... Eu vou e vas ali e tal. E pa diante. Os cubatas e todas as orquestas en xeral, a ver, facedes bastante ben, facedes bastante festa. Sí, home, sí, hai moita variedade. Para todos os gustos e para de todo. Sí. Entón, eu creo que aí no... Xa digo... abstención porque está ben aí. Está justificado, non hai problema. Temos aí outra pregunta que che vai obligar tamén a ti a posicionarte, que son preguntas jodidas, que cal é a túa cidade favorita de Galicia? Pois, as sete realmente... grandes, se tiveras que escoller unha... Por lógica debería dicir Santiago, porque, bueno, pois é a que teño máis pretiño e a que visito pois case a cotío, pero emocionalmente a Pontevedra. Ah, sí, bien. Sí, porque, bueno, está vinculado pois a eso, eses recordos tamén sellados á época de estudiante e eso inflúe decisivamente na elección, vamos. E porque aparte ti cando estudiaches en Pontevedra posiblemente sí que che pillou toda a etapa esta que hubo así de cambio a nivel urbano, de que se peatonalizaron moitísimas prazas e rúas e tal, non? Bueno, non sei se exactamente... Foi previo incluso, si, eu rematei no 2008, ou seja... xa fai uns anos. Sí. Ainda que vivín hasta marchei de Pontevedra, creo que foi no 2011. Entón pilloume aí no cambio, nese cambio de moitas prazas como a Praza de Barcelos que se cambiaron de sentido. Bueno, houve moitos cambios que despois cando volvía nunca sabía por onde tiña que entrar. Entón, sí. Comenta aquí no chat o Bernal, que unha pregunta que creo que está bastante ben, que di, bueno, igual se sabe un pouco do que estamos a falar agora, di el, creo que non, porque quero dicir, estamos coas preguntas que nos foi deixando a xente tanto no Instagram como ahora no chat, e di que nos últimos anos se ten debatido e criticado a perpetuación de estereotipos e roles sexistas e homofóbicos nos espectáculos, tanto na estética como nas letras de determinados temas. Aquí, el fala, por exemplo, particularmente o reggaetón, pero bueno, entendo que máis temas e máis estilos. Pois continúa. Gustaríame pedirlle a Fátima a súa opinión ao respecto. E por outra banda, se ten padecido actitudes deste estilo, tamén pois pois facendo o teu traballo no que a banda por parte do público masculino. Vale. Pois, sí, xa me teño manifestado moitas veces con este tipo de preguntas. Sí que é certo que machismo haino e sexismo haino en todos os sectores, por desgraza, e a verbena non está exenta dese machismo. Sí que é verdade que hai cambios, e iso é o importante, que se vayan vendo cambios pouco a pouco, porque é un camiño longo que nos queda en casi todos os aspectos da vida, pero
detéctanse esos problemas e trátanse de solucionar. Por exemplo, en canto a vestiario, que moitas veces nos achacan o tipo de vestiario que levamos, eu sempre digo e deixo clarísimo que non poño ningunha roupa coa que non me sinta a gusto. É dicir, se levo un certo vestiario, se ensino máis ou ensino menos, é porque me apetece. Entón, eso entra dentro da liberdade de cada persoa de escoller. Nós temos a liberdade total e absoluta de vestirnos, tanto a miña compañeira como a min, de vestirnos como queremos, grazas a grazas a un pouco tamén ao noso carácter, porque ninguna o sea, as dúas temos moi claro, decir, o lugar que ocupamos e como queremos proxectarnos e cal é a nosa forma de ser e neste caso de vestir. En canto ás letras machistas tamén, é dicir, eu alucino moitas veces coas letras que se están a escoitar últimamente. Afortunadamente nos tratamos de non incluir ese tipo de letras. É dicir, non teño, o sea, non hai ninguna canción que eu diga eu isto non o quero cantar porque non me vexo cómoda. Sí que había, incluso fai pouco tempo adaptamos ao galego unha versión de Maluma, desta canción famosa de Hawái. Fixemos como a resposta que tamén fixo Beatriz Luengo en castelán, nos fixemos unha versión, unha resposta nosa en galego, que tamén vos convido a escoitar na Orquestra Panorama, fixémola, e a verdade é que con moita aceptación. Entón, bueno, pois eso, creo que é un problema xeral da música, non é da verbena en sí, senón é un problema global que se estén dando esas situacións e esas letras un pouco pasadas de voltas. Creo que se pode ser sexy, pode ser causar morbo, pódese causar mil sensacións sin caer nesa vulgaridade, nesa falta de respeto e nese machismo total e absoluto das letras que se escoitan agora mesmo. Por outra banda, falando do tema de si sufrín algún tipo de acoso no traballo, pois sí, actitudes machistas levo sufrindo moitos anos e moitas veces non tiña o valor de visibilizalas. Ata fai pouco, o ano pasado, deus unha circunstancia dunha atitude moi machista dunha mensaxe moi machista que recibín a través das miñas redes sociais, que foi como a gota que colmou o vaso, non? Foi cando xa a miña paciencia se esfumou e decidín publicalo, a mensaxe literalmente, ou seja, collín captura de pantalla e publiquei nas miñas redes, facendo unha valoración pois un pouco da situación e da desgracia que moitas veces as mulleres teñen que sufrir non só na verbena, senón en moitas outras situacións máis, digamos, do día a día. Entón, pois, a verdade é que a mensaxe tivo moita repercusión, increíblemente máis da que eu pensaba. Entón, pois eso, eu sempre animo, porque creo que ademais temos unha responsabilidade, porque nos segue moita xente nova na verbena. Entón eu quixen visibilizalo porque penso que temos unha responsabilidade con esas rapazas novas que nos veñen a ver, e creo que a mensaxe é clara de que non poden ter cabida esas actitudes machistas nin esas letras machistas. Entón, pois esa foi a miña pequena aportación, e que animo reiteradamente a xente a que visibilice esas actitudes, esas mensaxes fora de punto. Moitas veces me acusan de borde en redes sociais cando me mandan algunha mensaxe fora de tono, pero eu deixo moi claro porque hai cousas que non estou disposta a permitir. Entón, pois, eso, animo a toda a xente a que se visibilice porque é a única forma de paralo. Sí, a verdade que é unha mensaxe necesaria, e eu a verdade que a polémica, o sea, a mensaxe esta que recibes e que publicaras, vin que, bueno, eu recordo de vela nunha noticia no seu día na Voz de Galicia, se non me equivoco. Por certo, espacio non pagado por la Voz de Galicia, así que podemos non nomealo, culpa miña. Un periódico, un xornal. E a verdade é que bueno, entendo que hai cousas que desgraciadamente son relativamente habituais. Bueno, aquí xa temos falado en algún outro programa cando falamos de cal é a situación das mulleres en moitos eidos, tamén cando fixemos un programa concreto sobre música, xeral sobre música, non concreto, tamén falamos. Creo que é importante visibilizalo.
Comentaba Moisés por aquí, como facedes a escolla do vestiario nas vosas actuacións? O sea, quen escolle? Escolledes vos? O sea, fais unha coreografía xeral e vamos a dicir, cada quen ten unha especie de rol? Como se fai eso exactamente? No, é un traballo moi participativo, é dicir, non nadie se dedica exclusivamente a iso, é un pouquiño traballo de todos. O que se fai é, no noso caso, como digamos hai un peso moi importante da parte espectáculo, pois moitas veces, pois eso, unha vez que se diseña, digamos, o repertorio, ou a par que se vai diseñando o repertorio, vaise deseñando o vestiario. É dicir, hai cousas que son, pois eso, se tes un pupurrí de unha homenaxe a Michael Jackson, pois inevitablemente xa vas condicionado pois polo estilismo relacionado con Michael Jackson. Pois se tes unha canción, pois un pupurrí de Rosalía, pois inevitablemente estás influenciado polo estilismo de Rosalía. Entón, é unha cousa moi participativa, vamos buscando entre todos en equipo, vamos buscando ideas, vamos plantexando ideas, isto gusta vos, pois isto non me gusta, isto é un horror, isto é unha defesio, isto encántame. Entón, pois aí despois dentro diso cada unha ou cada un de nós individualmente pois adáptase, pois eu non quero ir de saia, pois vou de pantalón, perfecto, pois eu prefiro ir con chándal e eu prefiro ir en pantalón curto, ou seja, é totalmente libre dentro de, pois eso, digamos, pois o mellor dun acor ou dun estilismo acorde, pois flamenco, pois o que sexa, non? Pero con liberdade e con naturalidade, o sea. Pois sí. Pois si temos unha última pregunta das que nos enviaron xa en Instagram. E é, bueno, unha pregunta complicada tamén. Onde te ves ti a longo prazo? Si na televisión ou nos escenarios? Pois, a ver, nos escenarios das orquestras seguramente non a moi longo prazo, porque é unha vida moi dura e é incompatible a mellor con outras proxeccións da túa vida persoal, é dicir, pois ao mellor ter familia, pois a min gustaríame, se teño familia daqui a un tempo, pois poder dedicarlle tempo, poder estar na casa polas noites, poder acompañar aos meus seres queridos. Entón eso é moi complicado na verbena, entón pois non me vexo ao mellor a un prazo demasiado longo pois seguindo con este estilo de vida que sacrifica moitos eidos da túa vida persoal. Nos escenarios sí, porque a persoa que lle gusta cantar e que ama o escenario sempre vai a ser ao mellor dun xeito máis puntual, ao mellor pois para actuacións de outro estilo ou de outro tipo, pero sí. E sí que me gustaría seguir polo mundo da televisión porque me apaixoa a comunicación e creo que sería pois o eido no que me gustaría enfocar nun futuro, sí. Comentaba Luís antes que había que darlle o chat aquí decenas de meses para arriba, pero temos aquí apuntado que te preguntaba que é mellor, porque creo que ademais como llevai nos estudos a él, que é mellor de traballar no sector audiovisual para ti, na túa opinión? Pois poder facer o que me gusta. É dicir, ao final é como calquera que se adique ao que a súa paixón, o mellor é iso, é levantarte cada día a facer algo que che gusta. Se é a túa paixón, eso vai ser o que che motive cada día. Despois, pois podes ter outras motivacións, como pode ser que a xente te recoñeza ou podes ter certa pois proxección pública, a mellor a persoa que para esa persoa sexa importante, pois sí que pode ser un aliciente. Para min a motivación, xa digo, é esa poder dicir vou a traballar con sorriso de orella a orella, porque é o que me apaixoa. Vale. Comenta aquí Olaya tamén no chat, unha das últimas preguntas que temos xa, si ti crees que é necesario ser sexy para que un espectáculo musical teña éxito? Non é necesario. Non, penso que ademais o concepto sexy eu sempre recalco que é moi subxetivo, é dicir, o que a min pode me resultar sexy ver a un rapaz ou unha rapaza en pixama ou en chándal ou a mellor para outra persoa unha minisaia é vulgar e para outra persoa unha minisaia é super sexy e super estilosa. Entón, ao final é que é tan subxetivo que penso que
que o que hai é que respetar. E se eu quero ir en minisaia ou quero ir en body ou como se quero sair en bañador, pois se está justificado nese momento do espectáculo, pois pareceríame estupendo. E se non me sinto cómoda, pois non o vou a poñer. Obviamente, eso está clarísimo. Que é necesario? Pois non, claro que non é necesario. É que, ao final, ser sexy ou non ser sexy tamén é unha actitude. Hai xente que é sexy cunha taza de café na man sentada nunha silla e pode ser super sexy e non tens que estar facendo twerking para ser sexy. Entón, ao final, eu penso que é moi relativo e moi persoal. A mellor pois hai unha cantante que lle encanta ser sexy e provocativa e ole por ela, e ao mellor pois hai outra persoa que é moito máis digamos máis recatada ou máis tímida ou máis non sei como chamalo, e ao mellor a outra persoa iso resulta super sexy, que sexa moito máis modosa, sabe? É dicir, é que ten que haber para todos os gustos, e creo que o segredo está en que todos nos respetemos a vontade dos demais, a que queira ser sexy e ensinar que sexa, a que non queira ensinar e ser sexy de outro xeito, pois que o sexa. E se non quere ser sexy, fantástico tamén. Comentaba Manel que opinamos do carácter cíclico que de estar de moda as orquestas, que el di, no, durante os 90 e comezos dos 2000 apenas eran recoñecidas, pola contra na actualidade, no tempo dos meus pais, pois que digamos que sí que están así en boga, non? Entón, eu non sei se temos así unha opinión ou se tes ti, Fátima, unha opinión concreta, porque logo hai unha resposta de o Bernal que, por exemplo, di que pode ser, eu creo que tamén certeira, que di que pensa que igual ten algo que ver cos períodos de épocas de crise, non? Onde os espectáculos gratuitos, polo menos para o público, cobra maior popularidade. Non sei se ti isto tes algunha opinión ou é algo que pensarás sobre iso ou non? Pois realmente nunca reflexionara a fondo sobre iso. Penso que ten unha parte de lógica o que está a dicir ese comentario. É dicir, obviamente, se eu teño que pagar para entrar nunha discoteca, son un rapaz novo que teño unha paga semanal e teño que dividila moito, pois ao mellor opto por ir a unha verbena. Ao mellor despois de ir ese primeiro día incentivado pola gratuidade, pois ao mellor gústame e volvo igualmente. É dicir, tamén penso que hai moitísimo, sobre todo no mundo da noite, do ocio nocturno, sempre houbo moitos ciclos, é dicir, todos lembramos a época que ademais é moi coñecida porque salen moitos memes, o de Santa Comba, non? É dicir, cando estaba tan de moda sair en Santa Comba, houve outra época antes que eu lembro que era sair en Ordes, esta época de sair a Melide. Bueno, eu falo de aquí porque son da provincia da Coruña, pero seguro que en todas as provincias galegas hai, digamos, épocas en que estivo de moda unha zona de marcha. Entón, pois, penso que o ocio nocturno pois funciona un pouco así, e a verbena non está exenta tamén desa moda. Entón, a mellor, agora estamos vivindo unha eclosión espectacular e chega daqui a X anos e hai un baixón e hai un parón, que a mellor tamén ben para que volva a reactivarse. Entón, penso que o ocio en sí é cíclico, vai por un pouco por parroquias. Pois sí. Hai aquí dúas preguntas que eu creo que podemos enlazar nunha, que é a de Drami 24 e Glo Castro, que é cal é o teu referente musical e con que estilo musical te identificas máis, que eu creo que xa podemos ligar as dúas nesta. Pois mira, eu comecei a cantar moi inspirada por Laura Pausini, que foi o meu primeiro referente, esa música, esas baladas italianas, ese estilo así pausado, sempre me encantou. Despois tamén tiven influencia de, como non pode ser de outra maneira, de Whitney Houston, que foi a gran dama dos 90, entón coincideu nesa etapa, e logo xa un pouco máis noutra etapa xa preadolescente, adolescente, deixeime influenciar tamén moito por Celine Dion, foi sin dúbida o meu gran referente, e por definir un estilo resultame moi complicado. Sí que me encanta, síntome moi cómoda nas baladas, pero logo pois, os estilos tamén máis movidiños gústame, o sea, ao final creo que
depende un pouco do momento e da etapa da vida, da tua etapa emocional, o que te inclines máis a cantar unha balada ou a mellor a facer algo máis festeiro. Penso que tamén vai un pouco do momento no que estés a vivir, sabes? Penso que lle pasa a moitos artistas, hai outros que son moito máis, digamos, estables ao longo da súa carreira, pero hai artistas que pasan por diferentes etapas e creo que iso é enriquecedor tamén. Pois sí. Xa podemos, eu creo que ir pechando, porque quero dicir, para non ter tampouco a Fátima aquí atada toda a noite, porque ainda seguimos sendo bastantes, hai así bastante participación, que eu creo que bueno, a min personalmente me está gustando moito, logo faremos así un poquinho de tertulia ao rematar, así que, bueno, quedaba concretamente unha pregunta un pouco arriba, pero creo que xa a contestaches un pouco antes, pero por si acaso, que dicía Irene, a ver se a topo, o pobo sobre o tema da colaboración co DJ Sonic, se iba a haber unha colaboración en 2021 e tal, en principio dices que sí, ¿no? Que por lo está planificado. Sí, esa é a nosa idea, a ilusión, témola posta niso. Ahora mesmo vivimos de pequenas ilusións con esta situación que hai, entón, pues estamos un pouco enfocados en iso, en traballar dende a casa, que é o que nos toca agora mesmo, e virtualmente seguir camiñando neses proxectos, e sí, eu agardo que, xa vos dicía antes, que hai aí un caixón cheo de ideas, cheo de proxectos de cara a este ano 2021, e espero que cheguen a bo porto e queden froitos canto antes. Pois sí, pois nada, xa non hai máis preguntas no chat, entón vamos a pasar xa ao cuestionario final, que é un cuestionario... Mira, só unha pequena rechiña que preguntaban por aquí, é Ana Quiro. Sí. Que me fixo graza porque sí, totalmente, é dicir, Ana Quiro é un referente porque foi unha muller adiantada ao seu tempo. Moitas veces pois o que falábamos antes, menosprecias o que temos máis cerca porque o vemos todos os días. Ana Quiro foi unha muller que nos acompañou a moitos durante a nosa infancia e adolescencia na televisión, nas verbenas, en moitos eidos, pero foi unha muller moi adiantada a súa época. Correcto. Hai que pensar que foi unha muller que se visteu con lentejuelas cando, pois, non todas as mulleres se atrevían a vestir, con minisaias, cuns peiteados xa moi adiantados os que se levaban, pois, ao mellor nas mulleres da súa época. Entón, creo que Ana Quiro é un referente, a nosa Lady Gaga da época, ou seja, que hai que terlle un agarimo, hai que agradecerlle moito porque abreu moito camiño a moitas mulleres que viñemos detrás. Totalmente. Pois sí, e en todos os sentidos, ademais. Sí. Polifacética, ademais, de Sasha. Sí, que ao final non se foi moi maior, a verdad. Non, foi moi, o sea, tiña moito que aportarnos aínda Ana Quiro. Sí. E pois nada, vamos a pasar ao cuestionario final, que por se hai alguén que ainda non nos seguira en algún directo, son 5 preguntas que lle facemos as persoas que convidamos ao final da entrevista e son as mesmas preguntas, non? Entón, bueno, vamos a empezar porque nos recomendes un libro. Pois mira, un libro. Vouvos a recomendar unha saga. Así, para xa non quedarme curta, vouvos a recomendar a saga de Fran Soutelo, que é unha saga ademais un profesor meu da facultade, de Miguel Anxo Fernández, que, pois eso, son varios libros, son 6 libros en total. Pois é un pouco o periplo, as aventuras do detective Fran Soutelo, lectura en galego, moi divertida, moi entretida, son thrillers que creo que son aptos para todos os públicos e que ademais son moi entretidos, ou seja que esa sería a miña recomendación de libro. Vale, unha película? Pois a min gustoume moito, aínda que non é galega, pero foi rodada aquí, ademais foi rodada unha parte aquí en Bastavales, no meu pobo, Elisa e Marcela, de Isabel Coixet, que me pareceu unha historia, que moito xa coñeceredes, unha historia increíble e moi bonita, moi ben contada, penso, e creo que deberíamos vela todos, todas. Pois sí. Un lugar para visitar?
Pois para min, calquera que teña mar. O sea, Galicia é maravillosa, encantan os seus montes, pero, por exemplo, recomendo moito a Mariña Lucense, porque me gusta que sexa un pouco máis salvaxe, ou mellor que as Rías Baixas ou así, e gústame ese encanto que ten un pouco virxe de praias máis virxes, pareceme un lugar maravilloso. Sí, e un clima moi atlántico. Eu noto unha diferencia entre o clima que hai ali e hai por aquí por Pontevedra, nas Rías Baixas e tal, enorme. Sí, e a mellor quizáis non é a temperatura, digamos, ambiente máis envexable, porque é verdade que moitas veces chegas ali un día de verán e, bueno, pois custa un pouco poñerse en bañador ou en bikini, pero é verdade que te metes nesas augas e están máis quentes que as das Rías Baixas e que as da zona da Costa da Morte, etc. Entón, sí que é algo que sempre me sorprende, porque hai eso, é como que é moito máis agradecido o mar que por nesta costa atlántica. Pois sí. Unha creadora ou creador de contido en galego. Aquí isto sirve, pois, de alguén que teña unha canle de YouTube, un escritor, escritora, músico, o que sexa. Vale, eu son moi fan de Telegaita, de Marcos, porque me parece super imaginativo. Ademais, eso é moi, non sei, ten un estilo moi aquí, identifico moito ademais a forma de falar e a súa retranca, síntome moi identificada con ela, entón pois son seguidora fiel dos seus contidos de Telegaita. Pois sí, a verdade que unha canle moi boa. Un crack. Sí, total. Que ten ademais unha canle de YouTube brutalmente enorme, por si non o coñece alguén que... Ten aí unha biblioteca ben xeitosa, sí. De feito, xusto hoxe que faleceu este actor de dobraxe que traballou tantos anos no audiovisual galego e precisamente moito dese traballo que fixo ele está subido en Telegaita. Sí, esas famosas frases de Terminator, esas cousas que xa non, bueno, quedarán para a historia gracias a él. Antón Cancelas, sí. Antón Cancelas, sí. E nada, para rematar xa, que é para ti Orgullo Galego? Non Orgullo Galego a nosa página, non nos, claro. Orgullo Galego. A conceptualización. Pois para min é un pouco compromiso con nós mesmos, é dicir, eu xa dicía antes que eu non sería o mesmo se non falase en galego, se non fose fiel á miña terriña. Entón, eu penso que os galegos e as galegas somos un pobo cunha idiosincrasia moi marcada. Entón, pois, ese é o meu orgullo, que sigamos mantendo esa forma de ser, que nos sintamos orgullosos de nós mesmos, que non teñamos complexos absurdos que normalmente veñen importados dende fora. Entón, pois, penso que ese é o orgullo galego, ese compromiso con nós mesmos e con manter viva esa cultura, esa retranca, esas tradicións, ao final todo un compendio de cousas e sobre todo eso, aberto sempre a aceptar todo o que leve por bandeiro galego. Pois sí, bueno, eu pola miña parte, nada máis. Correcto. Agradecerte que poideras estar hoxe connosco un domingo pola noite dedicando o teu tempo a nós e a toda a xente que está no chat. Agradecerte porque foi unha conversa super, a min levamos 1 hora e 45 minutos, pasoume rápido, pasoume voando. Correcto. E nada, e agradecerte que dediques o teu tempo un domingo, que eu entendo que aparte tes moitísimo traballo, onte xa un directo tamén en Twitch, non? Que teñas tempo para nós e... Correcto, un saúdo para Gabi. Sí. E nada, darche as grazas. Pola miña parte, darvolas a vos por pensar en min, por terme en conta, por abrirme as portas da vosa casa, que pois é un referente para toda a comunidade galega, tanto de redes como, de YouTube e demais.
é un orgullo, nunca mellor dito, foi un orgullo para min estar aquí, grazas a toda a xente que se conectou nun ou noutro momento, a toda a xente que participou, que nos deixou todas esas mensaxes, ademais todas agarimosas, que son a maravilla, sí. Decir, estou anonadada, estou embelesada, grazas a todos, sodes un amor. E nada, que vos convido, pois xa aproveito, xa os que non me sigades, pois que me sigades para seguir en contacto, escribídeme non só e darlle a seguir no botón, e escribídeme porque ademais gústame contestar as mensaxes e participar coa miña, o sea, ter relación coa miña comunidade virtual. Entón, pois nada, eso, convidarvos a todos a seguir en contacto, cando que irades facemos outra, que a charla foi maravillosa, eu sentíme super cómoda, e cando que irades aquí estou para vos. Pois sí, nos encantados. Metemos na axenda de cara a ver si de cara a verán se vai solucionando un pouco a situación que temos, se normaliza todo, pois será tamén benvida un pouco para que nos contes que tal ese verán de reentrada na festa, que ojalá poda ser si todo vai ben, e nos próximos meses pois hai boas novas. Pois sí, esperemos, sería unha boa nova para todos, porque eso querería dicir que estamos volvendo pouco a pouco á normalidade que tiñamos antes, non a de agora, a de sempre. E pola miña banda, pois reiterar o de Borxa e tamén trasladar todos os parabéns e as mensaxes que teñemos aí no chat. Nada, eu, como dicimos sempre, se queres marchar, para non terte aquí, vamos a decir, secuestrada, porque nos vamos ahora pechar, agradecer, tamén nomear as persoas que nos seguiron aquí nos últimos minutos e anunciar quen ven o domingo que ven, que xa temos pechado e que vai ser moi interesante. Entón, se queres, pois iso. Bueno, pois eso, moitas gracias. Vou cear, que me están agardando para cear e teño unha fame que rabeo ahora mesmo. Normal. Entón, mandamos un bico e graciñas por igualmente. Grazas a ti. Chao. Grazas, e que aproveite. Grazas. Chao.